lado de frente, vamos. Os cadetes da ESE de Chantada xa preparan a seguinte fase do campeonato. Despois de facer unha primeira parte excelente, agora toca poñer toda a carne no asador para esta proba. Nela vaise decidir o título de Liga e o acceso ás 4 prazas que dan lugar a xogar a tan ansiada promoción de ascenso. Pois acabou os 2 grupos clasificatorios, acabaron a semana pasada e agora xuntámonos os 5 primeiros de cada grupo nunha liguilla de 10 equipos que se disputará a ida só. É dicir, son 9 partidos e a nós por clasificarnos entre os 2 primeiros pois temos o privilegio, a sorte de poder xogar 5 como locais e 4 como visitantes. O ser son 9 partidos, o marxe de erro será moi pequeno, vai estar todo moi competido. Nunha fase onde algúns equipos xa se coñecen ben, pero tamén hai equipos novos. Sí, a metade de equipos que pasamos son do noso grupo, os outros do grupo B. Os do noso grupo son Barco, Rúa, Rabaldo e Calasancio B, que xa sabemos do seu potencial, xa nos enfrentamos a eles 2 veces, e despois os outros equipos, que son Orense, Xinzo, Arenteiro, Ponte e Verín, pois polo que din nese grupo incluso o nivel era superior, polo que se di por aí, co cal sabemos que agora o que nos vamos topar é unha liga de 10 equipos supercompetitivos. A primeira proba xa oficial esta fin de semana en terras ourensáns. Si, empezamos o sábado ás 4 da tarde como visitantes no campo do Barco. É un rival que xa nos enfrentamos 2 veces neste primeiro grupo. Eles ganaron non sei que en Chantada e nos ganamos lles no Barco, co cal creo que vai ser un partido igualado. Non obstante, estamos traballando ben e creo que cunha boa predisposición e mentalidade e creo que vamos ir ali a polos 3 puntos. Bueno, ahora tuvestes este parón, serviu para meditar un pouco e ver como afrontar esta seguinte etapa. Como ves o equipo? Pois a verdade é que o parón por un lado sí que pode vir ben no aspecto de que a veces tamén te cansas e necesitas unha semana ou 2 de descanso sin competir para desconectar un pouco, digamos, pero por outra parte, pois sempre o equipo inconscientemente baixa un pouco o ritmo, pero bueno, ahora nas 2 últimas semanas os rapaces xa están totalmente enchufados, teñen moitas ganas de empezar esta fase que prácticamente para que levamos traballando todo o ano. Creo que a día de hoxe estamos preparados para empezar este grupo. Bueno, con que te conformarías? Eu sempre digo que hai que ser ambicioso, hai que ir partido a partido, empezar a parte a moitos rivales non os conocemos, pero bueno, sempre lles digo rapaces e penso que hai que ser o máis ambicioso posible e o objetivo é quedar primeiros. Se non se dá primeiro, segundo, e así sucesivamente. Como mínimo creo que deberíamos pelear por intentar meternos nesas 4 plazas de disputar a promoción de ascenso. Por moita sorte. Moitas gracias.